tardes a todos e a todos. Como sabedes, estamos aquí no acto de presentación da musealización dos petroglifos da Coutada. Bueno, a empezar nesta intervención, no final da intervención, José Manuel Rodríguez Méndez, o alcalde, Xosé Manuel Pilar, todos coñecedes, arqueólogo, un dos artífices de que isto funcione, de que se puxera en marcha tamén. E, bueno, para que non me coñecedes, intervenho eu, Óscar, bueno, da Comunidade de Montes da Boiza, presidente da Comunidade de Montes e tamén concelleiro de Patrimonio dos Concellos. Entón, simplemente decir que despois do descubrimento logo dos lunes, de todas estas partes, moito interés en que isto se puxera en marcha, en darlle difusión, en que todo a parroquia do mundo inteiro coñeza esta maravilla que aquí temos, e por eso, da maneira que se puido conseguir, puxemos en marcha este proceso de valorización, sobre todo do petroglifo que apareceu e que é tan importante como todos sabedes. E nada, a partir de aquí xa Xosé Luis que nos ten que explicar e nos ten que contar todo o que temos aquí na nosa parroquia e como tratamos. O que imos inaugurar hoxe oficialmente é unha trascendencia histórica en Galicia porque nunca pasou que o 7 de decembro de 2017 se descubrisse un petroglifo e ao ano do descubrimento estivera con cartelería o Monte Limpo con pasarela. Non pasou nunca, porque hai petroglifos descubertos hai 100 e pico de anos que están ardendo, que se están desfacendo, que están sin musealizar e todo isto. Podedes congratularvos ou podemos congratularvos aquí nas neves de que pasase iso. E vímonos aquí, a zona dos Muiños da Emeira, da Coutada, e foi onde hai un ano e un mes e pico se descubrimos este petroglifo. Xa había aquí atrás no Cotorribado, xa se coñecían aquí unhas pedras tamén da Coutada, que é o que se decía, miraredes que non, que eran cruces, e que eran unhas combinacións circulares, que les levaban moita importancia, parecían cruces, fachadas de iglesia representadas, nada máis longe da realidade, dalle. E a pedra aquí xa estaba limpa do primeiro día, estaba completamente tapada cunha cona fina de terra misturada con raíces de fento, e o día estaba chovendo cando descubriu Cándido, Uraco e Xilberto, que máis estaba ese día, e o que tedes aquí é 5x5 dun monumento con unha carga iconográfica tremenda que se resume nesta pedra. Ademais, nos acabábamos de publicar e de enunciar dentro do proxecto ECUS o que chamamos un novo paradigma para a arte rupestre. Para que este paradigma non sale de boca da universidade, sale de boca dos chaíñas, dunha asociación que se chama Instituto de Estudos Millonarios, entón non ven da voz da academia, ven da voz de nós desde unha asociación cultural de base que acabábamos de decir que entre o norte de Río Lima con posibilidades cando se prospecte que hubiera tamén équidos ao sur, xa está acontecendo, está vendo prospección, ademais foi prospección dun arqueólogo portugués, o arqueólogo de Barcelos, Claudio Machado, que amabilísimamente foi con Graco outro día enseñarlle todo o que acababa de descubrir, muiños navisculares, e hubo dous animaliños ali nos Penedos Gordos, entre o río Verdugo e Tabel e o río Lima, o animal preponderante e multirepresentado no canto de ser o cervo é un équido. Este équido é o actor e a figura principal da escena. Arriba son cérvidos e aquí équidos. Arriba os cérvidos están acosados por homes da cabalo e homes a pé armados para cazalo, para que caen unha trampa, para lanceados. Unhas 55 cenas de caza levamos localizadas e o sur, cambia o actor, é un équido. Nada máis, en esta zona, ademais, estamos acompañados por unha superabundancia de reticulados que non hai no norte da ría. Xa sabemos que é un reticulado en Mariña, que aparecerá algo máis, é unha exportación de algún que foi casar alá, algún que foi casar alá. A nosa zona é unha zona de preponderancia de muiños naviculares de soporte fixo que se dan entre o río Lima, que sabemos que hai o sur, e danse a Tomorrazo. Xa sabemos que hai dous alá en Ribeira, dous en Carnota, outros dos Muiños no campo do Xastre na Molada, pero é
algún membro que botaron daqui a patadas, que levou a tradición que había aquí no sur. En As Neves, por exemplo, hai 40 tantos reticulados e hai 2 muiños naviculares nada máis. A máis está en un sitio potentísimo visualmente. Subindo a Sano Medio, a esquerda, o último coto que hai. 6 ou 7 reticulados e 2 muiños naviculares nun sitio como moitos, cunha visión de todo o Val do Té a Portugal impresionante. Nin os reticulados son para xogar, nin os muiños son para moería gravo, pero aí o muiño ten unha función de motivo abstracto que se nos escapa. Dalle, a zona cero do muiño navicular está nos montes do Mouxo e na Serra da Groba. En Portugal outro día, se visitamos 10 outeiros, 8 son muiños naviculares, non hai outro tipo de representación ali, prácticamente. Esta é a pedra do lado que si, bueno, van a mirar despois repetidas veces, que ten uns riscos aí que desfixo figuras, unha máquina que veio a machucar a madeira infectada polo nematodo, non sabía que había isto aí e casi nos quedamos en petrolíferos, se chama que máis empeño, o maquinista rompe con todo, nos teníamos aquí, dalle, bueno, está aí, isto parece, o único que traballaba aí era da cámara, hai unha foto de Santa Treja nunha excavación en 1918, está un pobriño cunha aixada, está o cura, o mergelina, o outro, todo, e ele traballa un. E outro día saliu no periódico, un aguantando escalera, outro cambiando o sinal de 100 para 90, e depois estaba o da Guardia Civil, estaba o das cousas. É un país de progreso aquí. E que pinta de traballador teñen estes dous en idade de traballar. Vale, están casi todos aquí menos un. Mirad, estes son cálculos de falar. Esta persoa que hai aquí é dos millores prospectores e a persoa que millor é capaz de calcar petrolífero. Calcar un petrolífero, con permiso da Xunta, é botar en papel e frotar. Se o fago eu, sale nun cabalo, se o fallei, sale mellor cos 3Ds. Como fai, eu dixei que levaba unha homa e borraba os pás, non, eu mirei que facer non leva homa. Pero que como lle dixo onde están as figuras, se non fai millor. Ponlle o rabo a distancia que quer e todo. Dalle, este é o calco do noso petrolífero daqui da Coutada. E podo aproveitar xa para explicar por que é tan potente iconográficamente. Terá que mirar no 3D. Vos mirade a persoa, a unha muller que grabou isto, estuvo nos vacilando, seguramente hai 4.000 anos a todos que estamos aquí. Mirade o que fixo cun trazo, o de arriba. Empeza polo rabo. O rabo de boi. Bueno, ese non é o da lá. Mirade, un trazo fixo lle falta. Unha viñería técnica, consciente, brutal. E remata aí. Ademais non serra o cu a propósito. Este de aquí, ainda que non é do seu trazo, é máis complicado aí. Empeza por aí, acaba no rabo, e despois, é unha, estéticamente, é dunha potencia tremenda. Pero dentro dos motivos, o motivo aquí chamase équilo. A técnica é unha técnica de doble liña, ou haber doble liña, que pasa que lle dou volume, máis presenza o animal que quero representar. Pero para máis vacile non pasou nunca na nosa arte rupestre, na parte alta, e non mirar despois, aquí temos doble liña, que dá volume, e arriba que fixo paleirado interior do corpo, doble liña, paleirado interior, e despois arriba, que non se mide, non mirar despois, un animal esquemático, o que se chama a liña céntrico do rosado, rabo, lombo, pescozo, 4 rayas. Fai a figura équido representado de 3 maneiras distintas, un virtuosismo técnico consciente. Isto non o fai, porque non sería capaz de facelo, pois o mellor sí. O sea, aquí hai anos, e o mellor séculos, de tradición acumulada. Este home que está aquí, isto, por que é importante este petróleo? Tamén por este home. Nos fixemos a museización de, ahora, a renovación da cartelería de Agua da Laxe, pero antes disso houve que prospectar a zona, houve que tirar a foto, facer o 3D, estamos analizando, temos o punto de vista práctico, técnico, manual, pero temos o punto de vista científico de mirar que é o que está aparecendo e de ir facendo relación. Só non se pode facer se tens un pouco de coñecemento de campo e de centros de petrolíferos en imaxes e máis na tua cabeza. Este home que hai aquí é ultra esquemático. Mirades, está brazos casi curvos, cabeza, está armado tras pernas tamén, isto significa é un antropomorfo esquemático.
que vades a mirar que é o mismo antropógrafo esquemático que pode darse en Extremadura, que pode darse en Granada, en aquela parte da meseta ou da península. Que pasa? Que ali está pintado e aquí está grabado. Cambia a técnica, pero o contido iconográfico, a maneira de representalo é o mesmo. Mirades que cal é animal casado aquí? Cérviro. No centro da composición, no medio hai un cabalo con unha cola espesa, unha cola ao aire, está casado, que o que querían representar a casa dun gran animal, que non é que podía ser o cervo. Que pasa? Para representar valentía, dixe polo antes, o cazador ten que estar casado un animal que sea fero, que sea bravo. No noso monte, 4.000 anos, sería un oso, sería un lobo, ainda que non é moi grande polo medo que mete, sería un xabarí, un équido ou un cérvido. No sur, équidos, e no norte, cérvidos. Aquí non temos oso, non temos nada representado ou polo menos evidente. Pero mirade isto que hai aquí. Isto que está mirando aí, este carradillo, se antes do 7 de decembro de 2017 yo dades a calquera especialista de arte rupestre de Galicia, dades un calco, unha foto de él, non saben decir que é Galicia. Isto é unha zona especial, sodes distintos hasta para o viño, e sodes distintos na arte rupestre. Estes tres éxitos aquí, e hai máis, están baleirados. Vos poñede en internet Lascaux, poñede en internet e caín no País Vasco. E parece pintura paleolítica pasada a técnica de grabación, pasada a pedra. Este ten unha deformidade na cabeza, parece casi un león, non? Pero mirade que cabaliños, que sutileza, está o corpo baleirado, entendede, non? Está como aquel. Que pasa? Que nos dá a impresión de que hai dúas mans distintas, ou dous artistas, dous grabadores distintos, ou dous tempos distintos. 11 ou 12 éxitos grabados desta maneira, pequenos, pouco profundos, imperceptibles, e despois hai estes bichos grandes, estes dous, aqueles dous, outro arriba, aquí no medio quizáis outro, que están grabados, pensamos que a posteriori, ou 10 meses, ou 10 anos, ou 100 anos, no mesmo soporte, na mesma pedra. O que hai aquí é iconográficamente moi potente. Que é o que hai representado aquí? Supoñemos que o que en arqueoloxía se chama seguramente unha mitografía, é gravar, dibuixar un mito, un conto, unha lenda, que seguramente, mirade, hai 4.000 anos sin luz eléctrica, 6 da tarde de noite, e hasta as 8:30, non sabe o sol, que facemos? Meterlo na cabana de palla barro, ou me quentarse, e leña, non gastar moita, e os avós contarle aos nenos estas cousas, o lobisome, os que mataron no 36, o fresco aí. A mí mesmo me contaba o meu avó, a volta dos 9, cando mataron os 9, que foi os asesinos e tal, o lobisome por Bayona, que eran 9 e tal. Isto hai que supoñer que está multirepresentado. Outra cosa é que se conserve grabado un nome, non? Conforme se reproducen figuras de santos, en Semana Santa, por todas partes, eles tiñen esta maneira de representar o que contaban. Entón, sí que pode ser unha mitografía que se grabou da mesma maneira en Bayona no Monte dos Lomeiros, da mesma maneira en un petrolífico precioso, reventado por un lume, que descubriron Cándido Buraco en Cardielos, en Viana, e o mesmo, pero unha casa de cerdo que hai en Laxe na Coruña, unha pedra vertical, está de la verde só 12 cerdos. O máis grande, o máis potente no medio está un home metendo unha lanza pola boca para dentro. Está casando o animal principal, non vai casar a dous sin cornos pequenos que están ali no outro lado. Dalle. Isto é un dibuixo que fixo Eloi, pode haber cambio, pero é moi difícil de facer. Mirad, estábamos mirando antes, son estes de aquí, pero ven desde aquí abaixo, este é casi imperceptible. Estes mírense moi mal, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, e quizáis este, mais ese de arriba, están tanxentes tocando unha combinación circular. Será unha trampa na que están caíndo, está sendo acosado por este cadeliño para que caia aí dentro, está sendo acosado por estes cadeliños para que caia aquí dentro. Nós cando apuntamos os popes dicen, non sei, son vistos que aquí nunca había can, nunca había homes, pero ahora como dixeron no Instituto Miñonáns, xa pesan a mirar máis por todas partes, xa
cando veo algún especialista, o que máis atención lle chamou foi este home, porque esta maneira de representar está dentro das mámoras de hai 5.000 anos, porque isto di que isto moi antigo, que é seguramente do calcolítico do 2500 antes da nosa era. Entón este petroglifo é moi potente polo que aporta. Mirades os homes máis aquí, armados, xotando algún animal. Esta parte de aquí está, non se percibe tan ben, é difícil de describir. Esta xa é a pedra do lado, ahora miraremos ali arriba. Este bicho de aquí ten case 90 centímetros, está reventado pola máquina, ten as patas de diante adiantadas, quixeron transmitir a idea de movimento. Entón, en vez de poñer un ángulo de 90 grados coa barriga, adiantase un pouco, o bicho non se move, pero está transmitindo a idea de que se está movendo. Miramos ali despois, se o tempo frío permite, e os focos, hai unha cruz por aquí que non se mira moi ben, hai un grabado posterior aquí, está a pedra reventada no medio. Aquí pode ser que esta pedra tuvera unha tradición que na aldea non recollemos, polo menos, de que aquí debaixo era unha viga de alquitrán, outra de ouro. Entón que viñeron co ciprianillo e reventaron a pedra para que parecera. Pasa en máis casos, o caso do barco que hai en Moia, no río Vilar, está reventado o barco e non sabía por que, era un reventón raro que tiña ali ao Tamuxa. O Martín Tamuxa parecelle, non sei se no Heraldo Jardés, na Rodoteca en 1916 así, un artigo dicindo que fulano foron co ciprianillo ali a alelo e reventaron a pedra para ver se había ouro, que decía a televisión que había. Estamos a falta de ouro que hai 103 anos, 104 anos disto. Aquí está a pedra reventada, reventado está a cicero. Os canteros, cando proban a pedra, meten uns Picasso, miran a calidade, pero é profundo, depositase agua, dá a impresión de que non reventada, querendo chegar a esa viga de ouro que é máis figurada que real. Vamos a mirar máis potencia. Aquí podemos mirar o 3D, non? A verdade que máis hai depois. Aquí merece a pena pararse un minuto ou dous a mirar o 3D do que falábamos antes. El centro e pico de focos meteron na churreira e sabe isto. Mirade o que vos decía. Aumente un pouco máis. Vai tres animalillos de arriba. Mirades, doble liña dalle volume, baleirado e arriba que hai. Esquemático completamente, unha liña cérvico-dorsal, varía a técnica de grabación, pero estamos grabando o mesmo motivo, un rabo que é moi largo, só se dá aquí, e non que vos puxen de lañeras antes. Mirade que é máis exagerado, por volume, o rabo vai arrancar casi medio das costas, son unha precisidade. Mirade o de arriba baleirado, como caíndo nunha trampa, mirade, non se mira o cancillo que está detrás, pero hai no aí. Aquí apenas hai arte abstrata, hai aquel circuliño ali que está a pared posterior, hai quizás outros ali por o lado. Para aí, mirad esta liña aquí que parece unha punta dun puñado, e o rabo do outro équilo, pero que a profundidade é un milímetro de menos. Entón, é cando hai que xoar con este sombreado que lle está dando Bruno aí. Isto está de maneira teatralizada, posta nunha parte casi vertical da pedra. Mirad onde empezan os cabalillos de sombras aquí. Son imperceptibles. Agora, se lle poñemos o foco, miraremos ou non, pero o 3D, que mira máis co ollo humano, estános declarando que están aí. Estes de aquí están gravados de primeira vez ou repicados, e mirades o home montando da cabalo cunha xavelina ou cunha lanza, parece un arco, seguramente atrás daquel cabalo que hai ali, arriba. Que pasa? O que non coñecían daquela, se coñecían a perspectiva, un exemplo aquí, se coñecían o reloxo de retido por un lado, naquela pedra da Costa do Rocho de Garamala, o que non coñecían eran cómicas, viñetas. Entón, se queren representar unha escena de casa, primeiro xuntanse os fulanos o día anterior, viñen de varias aldeas, que a que hora quedamos mañán? Quedamos a 7 antes de romper o día. E onde quedamos? Quedamos aí no Poto Ribado. Esas son secuencias. Chegan aquí, con cans, sin cans, con cabalo, sin cabalo. Non te dis que anda a manda de cabalos e que queremos van a acusar. Non dixen antes, temos localizado varias escenas de caza destas pequenas na cabeceira de rejeiras secas.
Entón esa cabeceira de regueira fai de curro natural, entón é máis fácil cazar, é moi difícil cazar unha chan, como a chan do Cereixo, que ten 4 millóns de metros cuadrados, escaparía xo seco de por aquela parte, entón, se o vas xotando contra unha cabeceira seca, poñese unha par de persoas arriba e xa o cazas de maneira natural. O que diramos antes, que había aquel cabalillo, non dixen o nome, tomado dos barreiros, descoberta por eles ali en Couso, que está coas patas e con dos cans detrás. O teatro real ali é unha cabeceira seca dun río. Entón, esa secuenciación, ora acosamos, ora trotamos, estou coa lanza polo aire, pero todo isto ten que representalo nun golpe de vista. Aquí están correndo os cabalos, pero xa está o equido casado ali arriba. Como faz a secuenciación? Partes non coñecían a técnica do cobio, da villeta para ir secuenciando. E o millor que vos decía, un amante, un artista, son estes cabalos que non están mirando, son aqueles tres ali arriba, outro que está aquí, que está casi imperceptible, e despois damos a impresión de que gravaron estes cabalos máis potentes abaixo aquí arriba e o cabalo central. Para aí. A ver se sois capaces de... para empezar. Mirades dúas orelliñas aquí. A partir de aí compoñer o cabalo inteiro. Por exemplo, aí, unha escala de grises, non? Ten o rabo potentísimo, un pouco máis de menos, o rabo potentísimo que ven por aquí, orelliñas, fuciño, pescozo, mirades que lle ven a cincha do cabalo por aquí. Unha corda ten que ter cabalista, esta aquí, o que pasa é que aquí é unha superposición desta figura con esta, e seguramente coas cubiñas que son anteriores, gravaron, non tiñan máis sitio, gravaron en riba, estas cubiñas de fora do cabalo ou do équido son máis profundas, e as que quedaron aí son menos profundas porque rebaixaron. Está feita pola técnica do baixo relevo, pero un cabalo, vamos a mirar agora, se non pasamos fío, un cabalo enorme. Bueno, laxe da coutada, un petrelifo con unha carga iconográfica potentísima que publicaremos en canto cuidamos. Mirades os antropomorfos aquí completamente esquemáticos. Brazos en cruz, sexuado, pernas en curva, outro do lado está o corpo barreirado. Bueno, dalle. O que se fixo nunha das partes porque mandou o técnico da xunta, hubo que limpar a pedra, entón veu unha restauradora, Lola, Álvaro Rey, hubo que limpar os liques, hubo que limpar o musgo, para que a pedra estea visitable, para que isto, claro, é un mantemento. Esta é a pedra que xa se coñecía, a queda de arriba. Esta tamén se descubriu o mismo día, buracos, coviñas, e antropomorfos outra vez aquí. Hai cruces aí abaixo, non? Cruz é esta, e seguramente estas de aquí ou alguna delas. Isto de aquí volven a ser antropomorfos gravados a canda estas cubillas de aquí, que isto, pola meseta de antes, serían puntos de digitacións de pintura vermella e algún antropomorfo, e aquí está grabado, profundizado. Que non sabemos o significado, non. E seguramente non saberemos nunca. Pero aí ten ser o motivo de representar a nosa arte rupestre, que está no 90 ou 90% de petrolizos, son as cubiñas. Non temos isto aumentado, non é imposible mirar máis grande. Se miramos ali despois, si tal. A ver se non pixe dice. E eso queda así. O que se mira aí, hai unhas cruces aí. Primeiro, a pedra está reventada polos canteiros, o pé da pedra hai un pé de muiño que rompeu que quedou ali. E o que está mirando aí non son cruces, son cruciformes. Teñen forma de cruz, están moi profundos. Pode haber algunha cruz cristiana aí, de cristianización do lugar, pero o que hai aí son antropomorfos gravados. Mirad, con os cruces con brazos para arriba. Está todo cheo. Brazos en fi que se chama. Mirad as pernas aquí, os brazos,
é un espectáculo cunha carga hidrográfica potente que nos une, que é moi interesante, a toda a cultura de arte esquemática que hai na zona de Braganza, na Serra dos Pasos, en Penarroias, que hai no Parque de Monfragüe en Extremadura, en la Cueva de los Murciélagos. Iso está toda a península. Mira, isto que dibujamos estaba debaixo da terra. Esta zona de aquí, isto non son cruces. Hai casos de cruces que teñen a peaña debaixo, que teñen un pedo cruceiro que se fai triangular. Pero que hai aquí son outra vez antropomorfos, neste caso está na cara vertical da pedra. Pode haber algún armado por aí. Apareceron cando o Eloi foi o dibuixo, que ali non o mirábamos, mirades ali os animaliños, e ali ensinale ali. Outro esquemático máis ali é iso un animaliño, un zoomorfo esquemático, outros dos aquí abaixo. Isto de moita potencia tamén, e sobre todo pola importancia, porque cando se mete unha manía dentro da bibliografía ou das correntes de investigación, cruciformes, e pasábase, non? Cruciformes? Non. Estos son antropomorfos que están moi gravados neste caso, que poden coincidir con cruces non, pero que en vez de estar na meseta, en vez de estar tras os montes para lá, está aquí. E xa temos localizados bastantes máis, daí para adiante. Son os traballos de pintado, bueno, aquí coa outra vez, varios modelos 3D, dalle, outra vez o dalle. Está aquí as dúas persoas, pai e fillo, Sergio e Cristian, que fixeron a pasarela que quedou a admiración do mundo da museoloxía. Se soporta aí un camión por riba. Tuvo un discutir co técnico da Xunta que quería madeiras máis estreitas, máis finas e máis bonitas. Non, o marisquiño non pode pasar nas neves. Pode meter a pasarela, non pode pasar. Dalle, non é ninguna broma. É unha excursión que un autobús con 55, con unha media con obesidade ou sin obesidade de 170 kilos, vámonos ás 4 toneladas. 55 por 60, que son 100 por 55, que son 180. O profesor pesa máis, e damos apuntes. Entón, chegou a ponte de grande cando dixen a roxa, puxemos 100 persoas en riba, nin se move. Persoas pesadas. Bueno, un calco de Manuel Rivero, bueno. Fala a modo, pero non te entendo. Escoiteino por segunda vez e convenceume. E aquí estamos todos e todas. Vamos a disfrutar do que temos e do que somos. Para arriba.